Perfecto, oye, pois antes de nada, moitísimas gracias por achegarvos aquí e acudir a esta convocatoria. Convocatoria que ten por obxecto valorar... Bueno, primeiro, disculpar a non presencia de Susana Cabaleiro, surdido un tema de carácter laboral a última hora, e por iso non está aquí. Por lo tanto, pois vou a dar eu esta rolda de prensa, non? Que, como decía, ten por obxecto valorar... Perdón unha cousa, sí, en calidade de que? De voceiro local, son o portavoz do Partido Popular de Redondela, non? Dende o último congreso. Sí. Como decía, isto ten por obxecto valorar as gravísimas declaracións realizadas pola alcaldesa de Redondela e que coñecimos onte a través de distintos medios de comunicación. Unhas afirmacións da señora Rivas realizadas nunha rolda de prensa convocada exclusivamente para atacar o principal partido da oposición e que consideramos intolerables tanto polas súas formas como polo fondo. Polas formas porque parécenos gravísimo que a señora Rivas utilice unhas instalacións municipais para atacar a un partido político por facer pública unha información absolutamente veraz que Digna Rivas pretendía ocultar aos veciños de Redondela. Pero que ademais dende o salón de plenos do Concello, a señora Rivas intentou amedrentar aos concelleiros do Partido Popular anunciando que vai a encargar os servicios xurídicos municipais o estudo de accións judiciais contra o grupo maioritario do Concello. Unha nova mostra de que a señora Rivas confunde o Concello co seu cortijo particular e que utiliza os recursos públicos para servicio dos seus intereses persoais e políticos. Os servicios xurídicos municipais, ao noso entender, deberían estar centrados en estudiar as accións legais que debería tomar o Concello de Redondela para garantir o correcto funcionamento do Servicio de Axuda no Fogar, que, por certo, nesta última semana deixou a 15 usuarios abandonados e sen servicio, solo nesta última semana. Deberían estar centrados tamén en que a concesionaria pagara en tempo e forma as traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar, que continúan sufrindo retrasos e impago no cobro das súas nóminas. Por certo, traballadoras a que a alcaldesa só recibe escoltada pola policía como se fosen delincuentes. Tal vez os servizos xurídicos municipais deberían estar traballando na comisión de investigación sobre as actuacións presuntamente irregulares executadas polo goberno da señora Rivas na praia de Rande, unha comisión de investigación acordada polo Pleno de Redondela fai meses e que a señora Rivas segue bloqueando, supoñemos que porque algo terá que ocultar. Pero a peor alcaldesa da historia de Redondela, según a opinión dos que foron os seus socios de goberno, prefire utilizar os servicios xurídicos municipais para atacar ao Partido Popular en lugar de utilizalos para atacar os problemas e as ilegalidades que afectan ao noso Concello e aos nosos veciños. Este uso partidista dos recursos públicos en política ten un nome: cacicada. E no Código Penal podería recibir outro nome que consideramos que é igual de feo: prevaricación. Dende logo, se este vai ser o uso partidista que se faga dos servicios xurídicos municipais, o Partido Popular de Redondela resérvase a potestade de acudir á Fiscalía e de tomar cantas accións legais sexan necesarias para investigar o que a señora Rivas se nega a investigar. No que se refire ao fondo da cuestión, a peor alcaldesa da historia de Redondela, sempre según os seus ex-socios de goberno, convoca unha rolda de prensa con tres obxectivos: amedrentar a oposición por contar a verdade, responsabilizar a oposición das consecuencias da súa nefasta xestión e ocultar as súas mentiras e a súa falta de transparencia. Respecto da primeira cuestión, decir que nin nos van a amedrentar nin nos van a silenciar con ameazas. O Partido Popular de Redondela respalda todas e cada unha das actuacións realizadas polos nosos concelleiros no seu lexítimo labor de fiscalizar o goberno. Están a facer un traballo magnífico do que nos sentimos enormemente orgullosos. O enfado da señora Rivas non se produce porque o PP enganase a ninguén, senón por todo o contrario, porque o Partido Popular contou a verdade sobre o contrato de alumeado. Absolutamente todo o que contamos é verdade. Quen puxo en risco o alumeado de Nadal de Redondela foi a señora Rivas. En primeiro lugar, porque debería saber que cando se licita un contrato superior aos 100.000 euros, e aquí estamos falando dun contrato de 120.000, co IVA correspondente máis de 140.000 euros, a súa tramitación administrativa é moito máis complexa,
e, por suposto, moito máis longa. E non se pode empezar a tramitar sen marxe suficiente para que calquera impugnación poña en risco que se formalice en tempo e forma e con todas as garantías legais. En segundo lugar, porque temos que recordarlle a todavía a alcaldesa que o alumeado de Nadal en Redondela hai todos os anos dende fai décadas. A novedade deste ano é que por primeira vez hai un tribunal administrativo que dictou unha orde cautelar de paralización da execución do mesmo. Esa é a novedade do alumeado de Nadal 2022. Se as cousas se tiveran feito ben, esa paralización nunca tería chegado na véspera do acendido, senón probablemente Semana Santa sin que supuxera ningún problema para isto. Pero, efectivamente, ese retraso puxo en risco a ilusión dos veciños, según nos dixo a alcaldesa que tanto parece preocupala. A resposta da señora Rivas a esa medida cautelar foi mentirlle aos veciños, mentirlle aos funcionarios municipais e mentirlle ao propio Tribunal Administrativo, asegurando que non se podía paralizar a execución do contrato porque xa estaba instalado o 100% do alumeado. Así o manifestou por escrito o día 7 de decembro. Falso. Onte mesmo, día 21, seguíanse instalando alumbrado de Nadal en Vilabella. Onte mesmo. Pero a señora Rivas fixo da mentira o seu principal argumento político e minte de forma continua e reiterada. Minte aos veciños, minte ao tribunal e coa mesma facilidade minte á oposición. No pleno do 24 de novembro, preguntado polo Partido Popular, o Goberno Municipal asegurou, con moi malos modos, que non había ningún problema coas luces de Nadal e que o contrato para instalalas xa estaba firmado. Unha nova falsedade, unha nova irregularidade e unha completa irresponsabilidade. O contrato asinouse o 19 de decembro, 25 días máis tarde de que o dixese o goberno da señora Rivas. E, por certo, tamén nos reservamos o dereito a coñecer a opinión da Fiscalía ou dos tribunais respecto deste feito, porque durante anos os servicios técnicos do Concello advertiron da imposibilidade de executar un contrato que non este debidamente formalizado. Redondela foi o Concello da comarca que máis tarde acendeu o alumeado de Nadal e, dende logo, o único que non saibamos recibiu unha orden de paralización do mesmo e ambas circunstancias se deben exclusivamente á falla de planificación, aos recurrentes retrasos e a unha xestión municipal neglixente e chapuceira. Por último, a señora Rivas acusounos de mentir, cando a única que minte e oculta información é ela. Enfádase porque fixemos pública a medida cautelar que ordeaba paralizar a instalación. Terá que explicar por que quería ocultala aos vecinos se, como di ela, non había ningún problema. E por que nos amenaza por facela pública? Este é o documento que se fixo público e que eu amoso públicamente por se a señora Silva quere incluirme tamén nesa denuncia ou demanda pagada con cartos públicos e coa que ameazou os meus compañeiros de partido. Volvo a repetilo. Ten xa a posibilidade de incluirme nesa denuncia, da que daremos cumprida resposta. Afirma tamén que nunca houbo risco e que todo se fixo correctamente. Se iso é así, que explica a señora Rivas. Por que se inician os traballos de instalación antes de que se completase o proceso de adxudicación do alumeado de Nadal? Por que lle minte ao tribunal asegurando que xa está instalado o 100% do alumeado que aínda se seguía instalando onte? Ou por que esos problemas que di a señora Rivas que non existiron se tentan resolver en reunións moi discretas mantidas en cafeterías de fora de Redondela? Ou por que se envían a mediadores que non traballan para o Concello de Redondela a intentar conseguir que se firmen documentos que se teñen que incorporar a un expediente oficial do Concello de Redondela? Tal vez a señora Rivas isto lle resulte estrano, pero o Partido Popular de Redondela prefire que os asuntos oficiais de Redondela se traten nas dependencias do Concello de Redondela
E tamén preferimos que a documentación dos expedientes que se teñen que incorporar a expedientes municipais este só en manos dos técnicos do Concello de Redondela. Así que o que lle pedimos á peor alcaldesa de Redondela, según manifestan os seus antigos socios de goberno, é que deixe de mentir, que deixe de ocultar información aos veciños e que deixe de ameazar a quen denuncia o seu ocultismo, a súa falta de transparencia e as súas cacicadas. Xa de paso, se se pode pedir algo máis, tampouco estaría de máis que deixara de poñerse en evidencia, acusando aos concelleiros do PP de facer público parte dun expediente confidencial, unha nova categoría administrativa, por certo, na mesma rolda de prensa na que ela mesma fai público parte dese mesmo expediente, supostamente confidencial, talvez sexa confidencial para uns e non para outros. Tamén debería explicalo a señora alcaldesa. E non lle digo máis sobre a peregrina idea de denunciar a alguén por atacar a ilusión dos veciños de Redondela. Sinceramente, como servicios xurídicos do Concello lean o programa electoral da señora Rivas, igual se plantexan presentar unha querella criminal por un delito continuado de desilusión. Eu non correría ese risco. En todo caso, eu lle aconsello que faga caso daquel vello consello de Tarradellas, cando decía que en política se pode facer de todo, menos o ridículo. Pola miña parte, nada máis. Reiterar que me ofrezo a que a señora Rivas en calquera momento me inclúa entre os responsables de facer público este documento, que non é outra cousa que unha resolución administrativa na que se traslada unha paralización cautelar dun contrato, que evidentemente foi obviada polo Concello de Redondela. Non sei se alguén ten interés en preguntarlle a ese tribunal que opina ao respecto de que se ignoren os seus mandatos. Eu quedavos a disposición por se queredes formular calquer tipo de pregunta ou de aclaración e, como sempre, un placer. En ningún caso era confidencial, entón. Bueno, eu a primeira vez que escoito falar dunha resolución administrativa confidencial. Evidentemente, todos somos conscientes de que existe unha lei de protección de datos. Por lo tanto, cando facemos público calquera documento, temos que ter a previsión de non revelar datos confidenciais de particulares ou de empresas. Pero vamos, é que a primeira vez que escoito na miña vida que unha suspensión cautelar é confidencial. Non sei se pretendía a señora alcaldesa executar esa suspensión e a paralización da instalación do contrato de maneira confidencial. Eu non sei como se paraliza unha instalación confidencialmente. En todo caso, estou seguro que a señora alcaldesa, que últimamente está moi creativa, pois non terá ninguna dificultade en explicalo. É inexplicable. Pero todavía é máis inexplicable que despois de acusarnos disto, sexa ela a que lea parte dese mismo expediente supostamente confidencial. En fin, eu non sei quen asesora a alcaldesa, pero de verdad que ten que buscar mellores asesores. Exactamente que o que dixo o tribunal ao ordenar a suspensión? O tribunal simplemente o que fai é recibe unha denuncia, por certo, claro, denuncia na que non ten nada que ver o Partido Popular de Redondela, donde particular, neste caso unha empresa, entende que se perxudicaron os seus dereitos. E, polo tanto, solicita pois que se revise a decisión e que na mentras, evidentemente, non se avance na tramitación para que non se perxudique de maneira irreparable. E a partir de aí, o tribunal ten todo o dereito a dictar esa resolución ou a tomar outra calquera. O que non se pode é ignorar a resolución do tribunal, que, por suposto, non prexulga como vai acabar finalmente o expediente. O expediente finalmente foi arquivado porque o recurrente non presentou a documentación que acreditaba os seus dereitos. Pero na mentras non se resolve e na mentras non se aclara esa situación, evidentemente hai que paralizalo. Alguén se plantexou que tería pasado se evidentemente se demostra, se esa persoa demostra que efectivamente había un erro e que os motivos de exclusión da súa licitación simplemente obedecían a un erro administrativo. Que estaríamos facendo agora? Descolocando o alumeado ou indemnizando a esa persoa polo dano causado? É unha irresponsabilidade. E por iso non se pode
empezar a traballar sen ter asinado un contrato. Por certo, aproveito para aclarar unha cuestión, porque a señora alcaldesa manifestou que baixo o goberno do Partido Popular pasara exactamente o mismo. E volta a mentir. Baixo o goberno do Partido Popular pasou exactamente o contrario. Unha empresa adxudicataria do alumeado público de Redondela de Nadal empezou a instalalo antes de ter asinado o contrato. En canto se tivo coñecemento, inmediatamente se paralizaron os traballos, que non se reanudaron hasta despois de asinado ese contrato. Porque recurrentemente durante anos, tanto os servicios da Secretaría Municipal como da Intervención Municipal afirmaban que era manifestamente irresponsable proceder de outra maneira. Alguén se ten plantexado que houbera pasado se durante a instalación sin amparo dun contrato sufría un dos operarios un accidente laboral? Se houbera un daño material en algunha das fachadas dos edificios de Redondela? Se un cidadano calquera lle cae en riba un arco porque os accidentes pasan? Quen cubriría esa responsabilidade? Que non está cuberta por un contrato municipal debidamente asinado. É unha irresponsabilidade. E a verdade é que todavía sorprende máis que a alcaldesa se atreva a sacar peito da súa irresponsabilidade. É inédito. É a constatación de que estamos ante o certo, cando os seus antigos compañeiros de goberno decían que a peor alcaldesa da historia de Redondela ou cando afirmaban que ao volante do Concello de Redondela non había ninguén. Certamente o lamentamos moito, sobre todo polos veciños que teñen que sufrir esta situación. ¿Qué opinión le merece al Partido Popular el hecho de que la alcaldesa haya dicho que querían boicotear la realidad, como dijo Antonio durante la rueda de prensa? Bueno, a mí me gustaría saber que fixemos para boicoteala. Nós non recurrimos á resolución, nós creemos que hai cuestións deste contrato de alumeado que necesitan ser aclaradas, pero temos a costumbre de cando están en xogo os intereses de comerciantes e veciños, pois esperar a que pasen as datas e demais. O que si fixemos foi facer público o risco que existía por unha comunicación do tribunal, en esa mesma comunicación, que parece que a alcaldesa non leu completa, aunque parece ter moito interés nas redes sociais do Partido Popular, solicitábamos que de inmediato se tomaran as medidas legais necesarias para garantir que o ascendido se facía en tempo e forma. Vese que lee moi a menudo as redes sociais do Partido Popular, pero non lle presta debida atención e perdese parte do mensaxe. Non sei en que consistiu o boicot, terá o que explicarela. A min, certamente, me sorprende, pero bueno, supoño que a alcaldesa non considerará que un tribunal administrativo estaba boicoteando o labor do Concello de Redondela cando dicta unha orden cautelar de paralización dun contrato. Non quero pensar iso, aunque últimamente, visto, de Redondela se pode esperar calquera cousa. Antes falabas tamén de accións ilegais por usos partidistas que en concreto ides tomar alguma medida? No, en concreto vamos a saber vamos a interesarnos evidentemente por como proceden os servicios xurídicos do Concello e o que faremos é a través do noso grupo municipal. Desde aquí xa lle digo, espero que a alcaldesa todo isto que está facendo, ese estudo xurídico que se está facendo para formalizar algún tipo de acción judicial contra os responsables do Partido Popular, supoño que se fará por escrito. E tanto se chega a conclusión de que proceden accións contra os membros do Partido Popular como se os servicios xurídicos chegan a conclusión contraria, nos vamos a pedir que se nos facilite copia dese estudio. E espero que se toman accións judiciais contra os membros do Partido Popular, supostamente por revelar un expediente confidencial, eses mesmos servicios xurídicos actúen poñendo en marcha as mesmas accións contra a alcaldesa de Redondela por ter leído parte ante os medios de comunicación dese mismo expediente confidencial e que se nos trata todos polo mismo raseiro. Porque, volvo a repetir, o uso partidista de recursos públicos ten un nome moi feo no Código Penal. E a mí me gustaría que se a alcaldesa ten o atrevemento de anuncialo públicamente, espero que tamén teña a bondade de poñelo en informes por escrito. Non sei se hai algunha cuestión máis.
Pois se non hai nada máis, a mí non me queda máis que desexarvos moi boas festas, que teñades un feliz Nadal, que disfrutedes moito, e que, iso sí, disfrutedes moito tamén do alumeado e do comercio de Redondela, que iso será unha magnífica noticia para todos. Moitas gracias. Espera un momento, ponte como... Espera, para facerche unha foto, que como ti... Bueno, non sei. Aí vas de pena.